TV coñecemos a Diego Covelo, un dos directores de Clasora, que nos explica Clasora Knowledge Base, a primeira base de coñecemento en español. Comezamos! Clasora foi fundada por 4 socios, eu son un deles, non? Todos nós somos enxeñeiros informáticos, non? Estudiamos na Facultade da Coruña. Casualmente, a maioría de nós coincidimos nun máster de xestión empresarial en empresas de sector TIC, digamos, porque tiñamos unha inquietude con respecto ao funcionamento global dunha empresa. Entón, a medida que fomos traballando no máster e acabando, pois foi materializando esa idea de montarnos a nosa propia empresa, non? Clasora, mediante a súa tecnoloxía, conéctase a centos de fontes de información pública disponible en Internet e relaciona toda esa información. A característica especial é que nós non só guardamos datos sen máis, senón o que facemos é enriquecer esos datos de maneira que podemos procesalos de maneira automática. Podría pensarse como un sistema de bases de datos intelixente que é capaz de responder a preguntas, de buscar información específica, de relacionar contenidos desta maneira. Clasora Technologies é unha das compañías líder en tecnoloxías de enriquecemento semántico en español. A tecnoloxía actual desta empresa xurdiu en torno ao produto Clasora Knowledge Base, a primeira base de coñecemento en español para Internet, que conseguiu integrar datos de centenares de fontes públicas e agrupalas por volumes de información. Desenvolven unha tecnoloxía punteira, baseada na extracción, integración, modelado e visualización de datos procedentes de múltiples fontes. Isto permitiulles crear unha suite de ferramentas de última xeración, con máis dun millón de fichas de persoas, empresas e lugares, así como miles de rankings, mapas, gráficas e de análises comparativas. A medida que estábamos terminando o máster, fomos falando de que sería moi interesante facer algo pola nosa conta, tiñamos moitas ideas que queríamos levar a cabo, digamos, nos que tiñamos bastante relación e que víamos que nos entendíamos ben, porque iso é unha cousa moi importante de cara a buscar os teus socios, foi casi de maneira natural que decidimos montar a empresa. A nosa idea inicial foi montar unha empresa de consultoría en materia de Business Intelligence. Entón, cal é un pouco a filosofía desta tecnoloxía? É recoller toda a información da empresa e ser capaz de transmitila de forma sinxela a que necesita cada empregado para tomar as súas decisións e facer o seu traballo, non? E o que vimos era que realmente ninguén había aplicado esa filosofía, esas tecnoloxías a toda a información disponible en Internet ou en outras fontes de datos. Non vimos que nós tiñamos o know-how, o coñecemento de como facelo e que había un nicho no que non se había explotado unha tecnoloxía que se estaba usando noutros contextos. Chegado un momento o que decidimos foi arriscalo todo, deixar os traballos, terminamos os traballos que tiñamos de consultoría e apostamos por un produto que é ao que nos dedicamos agora en Clasora Technologies. Cando decidimos apostar por esta nova tecnoloxía, fixemos un plan de empresa. Vimos que era un tema que estaba por vir, e de feito, hoxe en día é un tema que está moi de moda, non? O que pasa é que encontrámonos con unha dificultade, inda que tiñamos a idea, tiñamos o plan de empresa, ademais, vimos que era unha aposta demasiado forte como para poder vendela sen demostrar que era viable. Entón, o equipo que apostou foi por demostrar a viabilidade desta tecnoloxía e invertiu máis dun ano no desenvolvemento desta tecnoloxía. A verdade é que ese ano foi moi duro porque é moi difícil cando estás acostumbrado a ter unha serie de ingresos e demais, decir, deixo todo, non? E vou apostar por isto de maneira tan directa, non? Pero, bueno, a verdade é que, inda que houve momentos moi duros, non dudamos de que ese era o camiño que tiñamos que seguir. Unha vez desenvolto o produto, a tecnoloxía e o prototipo, pusimos a buscarnos financiación en Galicia, en España. Pasounos unha cosa curiosa, que era, hai moitos inversores de tecnoloxía en España que o que queren é buscar modelos que estén funcionando noutros países e intentar aplicalos aquí. Que pasa? Que o noso produto era un pouco disruptivo, non? As referencias que hai, pode habelas, pero tes que ir a Silicon Valley, pero que ni siquiera fan exactamente o mismo que facemos nós, non? O noso proxecto foi seleccionado como un dos proxectos máis innovadores a nivel nacional por unha iniciativa de Banesto ICES,
e nós podimos falar con empresas de Estados Unidos en Silicon Valley e presentar o noso produto ali. Non? Ali é moi importante nos 5 primeiros minutos ser capaz de chamar a súa atención para que a reunión poida seguir adiante. Non? Nos traballamos moito niso e a verdade é que tivemos sorte precisamente porque só podemos chamar a súa atención nos momentos iniciais. Non? Esa experiencia serveu-nos moito para enfocar despois reunións comerciais en outros países e demais. E a volta de Silicon Valley, que tiño xa con contactos ali, foi cando aquí atopamos inversor. Os socios pasamos momentos moi duros no que se podía chamar esa travesía no deserto, esa aposta que fixemos. Non? Que pasa? Que ao saber levar esa situación, eu creo que salimos todos reforzados dela. Non? As cousas están claras, non sabemos cal é a nosa ruta, a onde queremos chegar, e simplemente estamos dando os pasos para comercializar xa os produtos que temos en marcha. Agora estamos centrados nun produto que se chama Clasora Media Support, que está orientado aos medios de comunicación, o que permite darlle máis valor ás noticias dos medios, que quere dicir relacionar todos os contenidos das mesmas, identificar os conceptos principais, pois as persoas, os políticos, os lugares, as empresas, e enriquecer a noticia de información con información adicional que dispoñemos na nosa base de datos. Neste produto do que estábamos falando, Clasora Media Support, recibimos unha subvención de fondos FEDER que están asignados á Comunidade Autónoma de Galicia. Este tipo de axudas veñen moi ben, sobre todo cando estás empezando, porque quizá non teñen requisitos tan altos como outro tipo de axudas e subvencións. E claro, a nos a verdade é que nos valoraron ben o noso proxecto e podemos optar a elas. O obxectivo do programa FEDER 2007-2013 é contribuir ao fortalecemento da Unión Económica e Social dentro da Unión Europea. O fondo destina recursos a avalar o desenvolvemento económico sostible, así como a creación de emprego de calidade. Dentro das áreas onde se poden aplicar os FEDER encóntranse os investimentos en infraestructuras, asistencia técnica e servizos ás empresas, en concreto ás pequenas e medianas. Nos últimos 4 anos, máis de 6.000 empresas galegas beneficiáronse de apoios económicos para desenvolver actividades ligadas á investigación, desarrollo, innovación e emprendemento. Unha cousa que sí que se bota de menos en Galicia ou en España con respecto a outros países, como pode ser Estados Unidos, non? Que non hai tanta cultura emprendedora. Non? Ali, se unha empresa ou unha iniciativa non vai ben, anímante a que xa estés intentando a seguinte. Non? Aquí, se algo non te funciona, prácticamente eres un fracasado. Non? Entón, eu creo que é unha cosa que teñen que haber máis iniciativas, hai que apostar máis por este tipo de cosas e cambiar un pouco esa actitude. Simplemente quitarte a veces esa limitación que te pos de que o teu produto non é o suficientemente bon. Se te comparas cosas que se nos comparamos co que se está facendo fora, nós temos un produto e unha tecnoloxía competitiva, o que hai que facer é saber vendela e que chegue a outros países. E con respecto ao noso futuro, agora mesmo estamos centrados na comercialización e na explotación do produto Clasora Media Support, tanto en España como no estranxeiro. Cando teñamos estabilizado esta línea de negocio, xa temos outras liñas de negocio pensadas noutros nichos de mercado, porque a nosa tecnoloxía non só nos permite non só permite aplicarse nun nicho, senón que permite facer ferramentas que sexan referencia noutros sectores.